señor conselleiro equivocouse, o que estaba lendo a prensa era o señor Cui, non era oposición. Ben, non estábamos falando outra cousa, falábamos, na súa intervención, falábamos de internacionalización, pero que non llevamos a dar é a razón, vostede o que quere, que a oposición lle aplauda e que lle diga que vemos está facendo a Xunta, esta é a solución para este país, é a solución para Galiza, sigan por ese camino. Evidentemente, se non o vemos así, non lle oímos decir así, e o que mirámonos é todo o contrario. É todo o contrario, nos o que miramos é que no noso país cada vez os galegos e as galegas vivimos peor, os salarios son máis baixos, as xornadas máis explotadoras e máis incompatibles coa vida persoal, e do único que nos fala a Xunta de Galiza e a Consellería de Economía e Industria é de traer capital estranxeiro para que merquen a precio de saldo as nosas empresas, polo menos é o único que miramos hasta ahora, ou para que veñan a explotar o noso terreno abrindo minas e despois deixar a desolación tras de sí. Eso que miramos son os únicos plans concretos que a Xunta ten traído a esta Cámara. Pero ademais di que a internacionalización está xerando condicións para revertir a situación de desemprego en Galiza. Explíqueme como. Eu coñezo xa algúns traballadores e traballadoras que tuveron que abandonar a súa casa, que tuveron que abandonar Galiza porque a súa empresa se trasladou a traballar a Colombia, a Marrocos, a Bolivia, a Brasil, que entón se marchan para outros países. Igual é ese o futuro que vostede quere para Galiza. Por eso, esta plan prime, si non o invento, 50 proxectos, 250 empresas, 21 países, 8 pymes máis que se marchan para Marrocos, son vostedes os que están apostando para que as empresas se marchen de Galiza e non dá, polo menos, non deu contestado a isto, non o deu explicado. Pode incrementar a facturación de exportación, e que? Beneficios empresariais, está claro, a brecha salarial cada vez é máis grande neste país. Cada vez os pobres son máis pobres e os ricos son máis ricos. Non está dando solución o pobo galego. E está dando solución, e de feito tiña razón o compañero do PSOE, solo fala de empresas e de beneficios empresariais. Pero cando vai a falar da xente que traballa nesas empresas? Cando vai a falar do que se dedica o señor presidente a negar en contra da evidencia da desnutrición infantil neste país, da miseria que están pasando os maiores, as persoas maiores? Eso non o vai a solucionar que vostedes se leven as empresas de Galicia para fora nin que aumente a exportación se aquí non se mellora. Fala de competitividade. As empresas galegas solo compiten pola miseria do salario, os salarios máis baratos, as xornadas maiores e a flexibilidade horaria maior de toda Europa e máis louca de toda Europa. Cando vamos a competir de verdade en investigación, en desenrolo? Porque o nomean, pero es que aquí o que miramos é que non é máis bueno, xa lo de los emprendedores, exportadores. A mí xa me quere usted, por favor, explicar como unha empresa que empeza, un emprendedor que empeza, empeza xa sendo exportador. É o colmo da propaganda do Partido Popular. Propaganda, propaganda e propaganda. E mire, nós non levantamos muros. O muro ten levantado sempre o Partido Popular, incapaz de ser, mostrar a máis mínima flexibilidade coas ideas ou as iniciativas da oposición. Non lles vale ninguna. Rexeitan todo, calquera crítica tomada como un insulto. Sabe que levanta o muro? O Partido Popular, coa súa falla de liberdades. Cada vez son máis os traballadores e traballadoras que teñen que enfrentarse a xuízos nos que se lle pidan cadea simplemente por participar en manifestacións e defender o seu salario e a súa vida. A falla de emprego, ese é un muro. Os salarios de fame son un muro. A privatización da sanidade, do ensino, da xustiza, dos servicios sociais. Esos son os muros que levanta o Partido Popular contra a sociedade. E nunca, nunca espere de nós que lle demos polo pau frente a estas políticas que o único que fan é aumentar o beneficio empresarial, pero sin que isto repercuta nunca, jamás. Si, dixen dar polo pau, señores, por Dios, que de verdad que vostedes se ponen todos locos por cacer cousa, Antes dixeron que hagan
familia extraño que no quisieran nada, ¿no? Porque es una cosa así. Pues esos son realmente, os van a pedir de soberanía, remate, o sea, soberanía alimentar, antes de falar de soberanía alimentar, sepa lo que estamos falando. Y estamos falando de ter un mercado xusto con os seus produtos, podan ir a un mercado xusto e revertir unha balanza comercial alimentaria de 900 millóns de euros en negativo. Mercamos máis alimentos dos que exportamos. E ese é o fracaso do goberno galego e de ninguén máis.